Continuamos coa nosa sección lembrando e comentando brevemente as lecturas que fixen no pasado, neste caso o mes de marzo de 2012. Nese mes conseguín ler 10 libros, o que me demostra que non ter fillos dache moito tempo para ler e incluso para preparar ben as clases, non? Esa situación cambiou drásticamente agora. Pero, bueno, son 10, vámonos comentar brevemente, porque senón este vídeo dura eternamente, pero, bueno, a maior parte deles tamén eran bastante delgados, entón iso facilita tamén este tipo de números. Vamos alá. Entón, o primeiro que acabei en marzo foi este, Repensar la educación de Inger Enkvist. Inger Enkvist é unha profesora sueca, é unha das voces máis coñecidas, polo menos na Península Ibérica, entre o profesorado que é crítico, con ironías á parte, a escola crítica e a maior parte das reformas en liña do constructivismo que se veñen propoñendo e impoñendo desde a administración, dende polo menos a LOCSE, se non dende antes, non? Entón, este libro, Repensar la educación, na medida en que me lembro del, basicamente, pois, ven a presentar os argumentos en contra de mitificar a escola finesa, de defender pois, pedagogías do esforzo, diferenciación en grupos baseada en habilidade e, sobre todo, rexeitar a maior parte dos dogmas da pedagogía mal chamada progresista, que cada vez están máis presentes na legislación e na práctica, sobre todo dos países occidentais, non? Entón, canto me lembro del? Puxemos 3 de 5, non sei se lembro especificamente cousas del, porque teño lido moitos outros autores e autoras que siguen unha liña moi similar á de Enquist. Entón, bueno, parte dese humus, desas ideas sobre ese terreo están sacadas deste libro, non? Penso que a proposta que fai é bastante interesante, penso que todo o mundo debería lelo, estea ou non de acordo cos seus postulados educativos, para polo menos ver a outra perspectiva. Bueno, penso que hai posibilidades de que o relea, polo menos tería que mirar o índice e ver, vale, polo menos partes seguramente compensarían a lectura. Quero recordar que tiña moitos datos, que é algo que sempre se valora nun libro deste estilo, non? Que non sexa tanto de opinión como que teña pois, referencias á bibliografía e estudos que confirman ou parecen confirmar as súas hipóteses. Continuamos con este, The Flowering Plum and the Palace Lady de Hans Frankl. Bueno, este é un libro excelente, é un libro dunha serie de outros libros que antoloxizan e ou explican a poesía chinesa tradicional. Este é un dos mellores libros que hai sobre o tema, probablemente na liña do de James J. Y. Liu, no das grandes antoloxías que temos comentado en vídeos anteriores de poesía chinesa. Este é unha mestura desas dúas cousas. É un libro que é unha antoloxía, unha mini antoloxía de poesía chinesa clásica, pero ao mesmo tempo é como un estudo académico explicando a poesía china clásica a través deses exemplos, pois dando pois, comentarios en profundidade sobre referencias arcaizantes nos poemas, sobre a utilización do paralelismo, sobre a utilización das metáforas a través de poemas concretos, non? Un libro excelente. Se tivese que recomendar 5 libros de teoría crítica, de teoría literaria chinesa, de teoría ou crítica, incluindo antoloxías, este sería, quizás non o primeiro, pero podría ser tranquilamente o segundo, inmediatamente despois do de James Y. Liu. Poñolle 4 de 5 porque lembrome de cousas, pero non de cousas moi detalladas. Entón, lembrome do formato do libro bastante ben, de como poño os poemas e despois os comentaba. Lembrome de algún poema, por exemplo, que se comentaba, pero non o 100%, non? É un libro, como digo, excelente. Paga a pena de ler e seguramente o relea nun futuro. Vale, os seguintes dous son dunha colección que teño desde a miña época universitaria, ou incluso un poquinho antes, que é unha colección de arqueoloxía publicada por Time Life, que se chamaba Civilizaciones Perdidas. Entón, estes libros eu penso que os lera todos xa na miña etapa universitaria, como moito quedaríanme 2, 3, 4 sin ler, os que tocaban aspectos de arqueoloxía que me interesan menos, por exemplo, de civilizacións de Norteamérica ou de algunha zona semellante.
Entón, aquí estaba relendos. Entón, nada, son libros pequenos, eu creo que non chegan a 100 e pico páxinas, letra grande, moitas fotos, e son unha presentación arqueolóxica interesante, normalmente pois falanche de grandes descubrimentos arqueolóxicos e danche tamén un contexto histórico no que colocan eses descubrimentos arqueolóxicos. Entón, estes eran sobre Pompeia e Herculano, están ben. Estou vendo que lles din dous, por exemplo, estes de Pompeia, e tamén lles din a mesma nota a outros dos que vou a falar máis adiante, quizáis é un pouco inxusto. Diría, probablemente lles dou dous dende a perspectiva actual, pero poderían ter tres, é dicir, bueno, prevencia na memoria, máis ou menos lembro cousas de Pompeia, aunque de novo linas de outros libros tamén, estiven ali. A calidade estética, aí debería ter posto un 3, puxen un 2. Non son malos libros, non son tratados de arqueoloxía profesionais, pero como libros de divulgación, e incluso máis alá da divulgación, pero teñen bastante información técnica, non? Están moi ben ilustrados con fotos a cor, creo que son libros que paga a pena ler. Pase que, bueno, estes dous, por exemplo, esta xa era unha relectura, non creo que os vai a reler enteiros en algún momento no futuro. Pero, bueno, como son tan pequenos, nunha tarde lees cada un deles. Vale, pasamos á literatura xaponesa. Esta é unha antoloxía de relatos de Akutagawa Ryonosuke, que é un escritor xaponés de finais do século XIX, creo recordar, debe ser da época de Meiji, un dos grandes escritores de Meiji, da literatura contemporánea xaponesa. Moi famoso por unha das historias contidas en este volume, que é Rashomon, que lle dá título. Rashomon era unha antiga porta de entrada a que fora durante séculos a capital imperial de Xapón, Heian-kyou, hoxe Kyoto. Era un edificio xa na Idade Media pois, que se convertía nun edificio descoidado e ruinoso, un lugar de criminais e de fantasmas, e deso vai a historia que se conta aquí, que é unha historia aparte moi xaponesa pola temática e polo contorno, pero tamén moi occidental por como xoga con diferentes perspectivas, con diferentes voces de narradores non veraces. É unha historia moi boa, adaptada ao cine nunha famosa película de título homónimo, Rashomon, non? De Akira Kurosawa. O libro de relatos é estupendo, lembrome bastante dela. Hai outro relato sobre un pintor que está pintando o inferno, budista, Jigoku. O mellor relato, sen dúbida, é Rashomon, pero o libro está moi ben. Unha excelente introdución á literatura xaponesa de Meiji, dende o meu punto de vista máis interesante, o mellor, que o típico escritor que se recomenda para empezar coa literatura xaponesa de Meiji, que é Natsume Soseki. Entón, bueno, estos son relatos, non novela, pero moi recomendable. Seguramente volvo a reler nun futuro. Vale, isto é o Ugetsu Monogatari, Tales of Moonlight and Rain. Ueda Kinari, isto creo que nos leva ao século XVIII. Debe ser XVIII, sí. Esta é unha antoloxía de contos de fantasmas, xaponesa tamén, como Akutagawa Ryonosuke. O xénero de fantasmas, de historias sobrenaturais, é un xénero moi tradicional na literatura chinesa clásica, xa dende a Idade Media, e na literatura xaponesa, que colle dai. Entón, son historias de fantasmas que visitan os vivos, que os ameazan, espíritus sobrenaturais, son estupendas. Tamén moi recomendable, moi diferente de Akutagawa Ryonosuke, porque é máis tradicional, pero moi ben escritas e moi interesantes. Non lembro demasiado delas, pero si lembro que me gustaran moito. A miña preferencia en literatura xaponesa, como na chinesa, por outra parte, normalmente anterior ao século XIII. Este é un libro do século XVIII, pero gustoume moito, é un libro excelente que vos recomendo. Ben, Aztecas, Sangre e Esplendor, tomos 1 e 2. Estes dous volumes pertencen á mesma colección da que falábamos antes, de Civilizaciones Perdidas. E, bueno, estes son sobre os aztecas. Están bastante ben, pero, bueno, non vou dicir moito, diría o mismo que diría sobre os volumes de Pompeia, non? Entón, son libros, non penso que os vai a reler nun futuro. Se queredes ter unha impresión así, unha primeira lectura, con moito foco na arqueoloxía,
sobre aztecas, pois este libro ben vos ben. Este par de libros ben vos ben. Nada máis que dicir. Non penso que os relea, pero quizá esa calidade estética debería ser 3, ou relevancia intelectual. Presencia na memoria, 2, teño lido moitas cousas sobre os aztecas e non estou seguro de que ninguna delas veña especificamente destes 2 volumes. Veña, xa vamos rematando. O seguinte, penúltimo, é The Cambridge Companion to Greek Tragedy, de P.E. Easterling. Este é un libro que pertence ao xénero dos companions, non? Que é un xénero moi académico, moi anglosaxón, non? Que son libros con artigos sobre un tema principal e que profundizan en diferentes aspectos secundarios dese tema principal. Entón, por exemplo, este pois é un acompañante para a traxedia grega, entón explícache pois, os aspectos complementarios, contextuais, culturais, que che poden enriquecer a apreciación de textos de traxedia grega clásica, non? Como casi todos os companions así contemporáneos, penso que non me gustou demasiado. É dicir, a mí interesa moitísimo a traxedia grega, lina toda, e releoa, pero, claro, non me entusiasma demasiado a crítica posmoderna sobre a literatura antiga, incluída sobre a traxedia, non? Entón, creo lembrar que non lembro moito deste libro, pero seguramente pois tiña artigos sobre as típicas caralladas posmodernas de xénero, raza, estas cousas que non me interesan demasiado. Cando eu collo un companion como este, quero que me explique cousas como como eran as montaxes teatrais na antiga Grecia, información sobre as tragedias desaparecidas, ese tipo de cousas, non? Ou crítica tipo New Criticism Analysis, detallado de aspectos lingüísticos, culturais, formais de obras de traxedia clásica. Entón, bueno, é un libro, se queredes ter o típico acompañante ou seja, serie de artigos académicos de diferentes autores sobre así diferentes aspectos do que lle soe gustar a crítica literaria actual, neste caso sobre a traxedia grega, pois podes botarlle unha ollada a este libro, pero senón non se perde gran cousa en non lelo. E por último, Sugawara no Michizane and the Early Heian Court, de Robert Borgen. É un libro excelente. Este está probablemente entre os 10 mellores libros que teño lido xamais. Sugawara no Michizane foi un cortesán e un político importante na época Heian, o século IX, no primeiro século da era Heian, no século IX da nosa era. Entón, este libro fala da súa vida, da súa creación literaria, hai moitos dos seus poemas aquí. Era xaponés, pero escribía en chinés, porque no século IX a aristocracia xaponesa, aunque xa no século anterior producira poesía na lingua local en xaponés en grandes cantidades e con gran refinamento, nos comezos do período Heian, no marco dunha resinización cultural moi intensa, ou a literatura prestixiosa que se facía na corte era literatura escrita en chinés. Entón, Michizane é probablemente o mellor poeta xaponés en lingua chinesa de toda a historia. Iso vese nos poemas que ten. É unha figura tamén tráxica, porque esta habilidade literaria súa, nunha época como comezos de era Heian, cando a habilidade literaria e o poder dos emperadores podían facer que unha persoa dunha familia menor, como era Michizane, pudese ascender a altos cargos, isto puxo en perigo, enfrenteuno a unha familia aristocrática que é a que controlou a política xaponesa durante a maior parte do período de Heian, que era o clan dos Fujiwara. Entón os Fujiwara acabaron depoñendo, enviando a un semi-exilio nunha rexión remota do país. Despois surgiron unhas lendas moi interesantes, porque morreu, e os Fujiwara que o desterraran morreron en circunstancias así dubidosas pouco despois, entón os xaponeses desa época crían na posibilidade de que un fantasma vingativo que fora maltratado en vida podía volver a atormentar aos que o fixeran sufrir. Isto creeuse sobre Michizane, de feito foi canonizado despois de morto e convertiuse nun deus. Aínda hoxe ten santuarios xintoístas en todo o Xapón, normalmente os santuarios se chaman Tenmangu.
Eu visitei un deles, precisamente na zona onde estuve exiliado e morreu, o das Aifutenmangu. Bueno, excelente biografía, moi ben escrita, excelente poeta, é un período da historia de Xapón moi interesante, este libro é estupendo, entón, recoméndovolo encarecidamente. E con iso rematamos por hoxe.